Ola, alumnado de cuarto da ESO, imos facer un estudo das temperaturas medias durante todos os días do ano nunha estación meteorolóxica. Cada unha e cada un de vos vai a facelo nunha estación meteorolóxica diferente que imos a asignar na clase e eu vou no facer na estación meteorolóxica de Redondela. Para iso vou coller os datos en Meteo Galicia. Tecleades nun buscador calquera Meteo Galicia e vai vos aparecer a web de Meteo Galicia. Se entramos aí, aparte de termos a predición meteorolóxica, tamén hai un apartado aquí que é observación. Premendo en observación e en rede meteorolóxica, por defectos de Meteo Galicia, que como teñen a súa sede en Santiago de Compostela, pois hai vos, como vedes aquí, a estación de Santiago de Compostela. O que debedes facer é teclear aquí neste buscador o concello no que vos queredes, do que vos queredes os datos da temperatura media durante todos os días do ano pasado, porque é o ano do que temos datos, que sería o ano 2024. Entón, escribimos aquí, no meu caso, Redondela, no voso caso, o concello que vos asignemos en clase, Redondela, vale. Prememos aí en Redondela e aparecenos, vedes un mapiña, aparecenos Redondela e varios puntiños de estacións meteorolóxicas próximas a Redondela, pero a min vai me interesar pois a que está na propia Redondela, vedes, premo nela e xa automáticamente xa vedes que me pon aquí estación Oviso, Redondela. Aseguradevos logo que estades na estación que vos asigno en clase, datos da estación do Viso, aquí veñan moitos datos de hoxe da estación do Viso, pero se prememos aquí en ver histórico, atención, en ver histórico, pois entraredes en un montón de datos históricos. Eu quero coller todos os datos desde o 1 de xaneiro do ano 24 ata o 31 de decembro do ano 24, do ano pasado. Para iso premo aquí, selecciono do ano 24 xaneiro, desde o día 1 de xaneiro do 24 ata o ano 24 decembro, 31 de decembro do 24. Como foi un ano bisiesto, o ano 2024, pois son 366 días. Ben, deses 366 días prememos aquí en variables diarias, non 10 minutais, porque serían moitísimos datos, solo quero ter 366 datos, un dato por cada día, de acordo? E o dato que vou coller pois vai ser a temperatura media. Fixadevos que a temperatura media non son datos nin moi baixos nin moi altos, porque a temperatura media de cada un dos días. Igualmente sí que haberá oscilación térmica entre o verán e o inverno. Escollo a temperatura media a 0,1 metros, ou seja, a nivel do mar, de acordo? E doulle consultar. Entón, aquí automáticamente aparecenme, se vos fixades, se vou movéndome, pois me aparecen de cada un dos días do ano cal foi a súa temperatura media. Estes son os datos que quero analizar na miña táboa de frecuencias que vou a facer manexando unha folla de cálculo de LibreOffice Calc. Para iso teño que exportar os datos. Voulle dar aquí a CSV, a este botonciño, por favor, premedes aí, e automáticamente xéravos, gárdavos no vosso ordenador un documento, unha folla de cálculo. Fixadevos que aparecevos aquí, Red Meteorolóxica Oviso, e eu vou no abrir con LibreOffice e abremos xa en LibreOffice Calc. Pregúntame as opcións que eu quero, vou aceptar as que me dá, de acordo? E automáticamente pois xa teño aquí todos os datos de cada un dos días do ano, cal foi a súa temperatura media. Realmente a min o único que me van a interesar son os datos que están aquí na columna C, neste caso, que son as temperaturas medias de cada un dos días do ano. Se vos fixades, se xades para baixo, coa rodiña do rato, pois veredes que vamos a chegar a ter 365 datos aí. Ben, o resto dos datos casi ata me sobran, hasta podería eliminalos, dame igual, non me importa, de acordo? Entón, quero recontar estes datos. Para iso, teño que facer a miña folla de cálculo e vou a consideralo unha variable estatística cuantitativa continua e, polo tanto, vou facer intervalos de 0 grados a 1 grado, de 1 a 2, de 2 a 3, de 3 a 4, e ir vendo cantos días no ano, cantos deses 366 días estou nese intervalo, de 0 a 1 grados, de 1 a 2, de 2 a 3, e así pois hasta 25 ou 28 grados, que será a temperatura media maior no ano.
Ben, entón para iso, pois escribíamos aquí en calquera parte á dereita onde están estes datos, de e ao lado ata. E poñeríamos de 0 graus ata 1 grau. De 1 grau ata 2 graus. Ben, o bo que teñen as follas de cálculo que eu non teño que andar escribindo agora isto, son moi inteligentes nese sentido. Se eu selecciono isto que escribín e simplemente me sitúo onde está na esquina inferior dereita que hai un cuadradiño negro, védelo pequeniño, e o meu cursor convírtese nunha cruz, eu premo e arrastro e automáticamente pois xéranseme por imitación esa secuencia de números da mesma maneira. Así que xa teño os meus intervalos. Agora imos a escribir x sub i, que era o punto medio do intervalo, como sabedes, de acordo? A marca de clase. X sub i o punto medio, neste caso sería 0,5, o punto medio entre 0 e 1, 1,5, o punto medio entre 1 e 2, pero novamente, simplemente seleccionando isto, situando o cursor na esquina inferior dereita, no cuadradiño, premendo e arrastrando, xa me vai reproducir eses puntos medios. Así que xa teño o x sub i. Agora, o máis complicado vai ser calcular o f sub i. F sub i é o número de días que estamos en cada un destes intervalos. Para iso vou usar unha función de LibreOffice Calc que me vai recontar cantos destes días que están na columna C están, destes números que están na columna C, cantos están entre 0 e 1, entre 1 e 2, entre 2 e 3, etc. Unha salvedade, unha cousa importante que tedes que facer desde o principio. Aquí, os números que aparecen na columna C, vedes que non aparece a separación da unidade ao decimal, non aparece unha coma, sino que aparece un punto. Bueno, pois LibreOffice Calc non sabe ler estes números, pensa que é unha palabra. 8.91 pensa que é unha palabra, non sabe que é un número porque tería que ter unha coma, e non ten coma. Entón, antes de nada, por favor, dámoslle a... no menú de atopar e sustituir, en edición, atopar e sustituir, premedes aí, e dicimos simplemente atopar puntos e sustituílos por comas. E damoslle a sustituir todo. Entón, todos os puntos, e pechar, todos os puntos, e pechar, todos os puntos viraron en comas. Fixadevos que agora os meus datos xa non teñen puntos e non comas, e polo tanto LibreOffice Calc xa sabe que todos os datos que están na columna C, que son os únicos datos que me interesan, xa non son puntos senón comas, de acordo? Ben, aclarado isto, pois eu o que vou facer é recontar de todos os datos que están na columna C, cales están entre 0 e 1, entre 1 e 2, entre 2 e 3, etc. Para iso vou construir unha fórmula, e desaprender a construir unha fórmula en LibreOffice Calc. Situámonos na cela debaixo do f sub i. No meu caso, a cela chamase iota 7. Vos, se vos estáis colocados noutro lugar, pois non se chamará así. E aí damoslle ao botón igual, mayúsculas 0. Iso é que vamos a escribir unha fórmula. A fórmula para contar entre unha serie de datos cantos hai que cumplen unha condición é contarse. Contarse. Ollo porque estou co LibreOffice Calc en galego. Se vos estivésemos en castelán sería contar si, acabado en i, pero como estou en galego é contarse. Contarse tería que meterlle un rango de datos e unha condición. Neste caso, como quero poñer dúas condicións, non é contarse, senón contarses, acabado en s. De acordo? Isto permíteme a un rango de datos poñerlle varias condicións. A miña condición vai a ser que sexa maior que 0 e, ademais, menor que 1. Dúas condicións, de acordo? E despois, na seguinte, na que está máis abaixo, será maior que 1 e menor que 2, etc. Ben, entón, contar ses, abro paréntese. Entón, o primeiro poñer o rango de datos. En que rango quero contar? Para iso, sitúome o cursor no inicio dos datos, pincho e arrastro. E el créame o rango. Como son mogollón de datos, 366 datos, tantos como días tivo o ano 2024, vai me levar un pouquiño chegar, pero mira, logo chego. Vale, 300... Aí estamos xa. 366 datos. Vale, voume volver para arriba porque vos quero ensinar unha cousa. Mirade, eu estou escribindo aquí na miña cela, pero tamén se está escribindo a mesma fórmula aquí arriba
nesta xaneliña que hai aquí arriba. Isto sempre vai ser así, vai dar igual que escriba a fórmula na xaneliña de arriba que escriba na cela na que vos estou escribindo. Vale, contar ses de C4 a C369. Moi ben, aí está o rango. E agora poñolle punto e coma, abro comillas e digo que nestes datos quero que sexan maiores ou iguais, escribo maior, escribo igual, maior ou igual, pecho as comillas, poño and, e agora maior ou igual que que? Pois maior ou igual que o número que está aquí á esquerda. Non vou poñer un cero, porque eu quero que despois vou a reproducir esta fórmula en todas as celas que ten debaixo, e en cada unha delas a fórmula vai ser, vou ter que mirar que ese rango de datos sea maior ou igual que o número que está aquí á esquerda, así que premo no cero, e aparece o enderezo do cero, que neste caso é G7, de acordo? Ben, pois quero mirar que no meu rango de datos do C4 ao C369, mirar a ver que números son maiores ou iguais que o que aparece en G7, que é un 0. E agora poño punto e coma, e agora volvo a poñer o rango que xa podo escribir de C4 a C369, e punto e coma, e poño que sexa menor que, entre aspas, menor que o número que está á dereita, que neste caso é un, premo na xanela do 1. Pecho paréntese, aínda non está ben a fórmula. Cando eu estenda a fórmula a todas as celas que ten debaixo, o rango de datos vai ir variando, pero eu quero que o rango sexa invariable sempre, de C4 a C369. Para iso teño que poñer un símbolo do dólar antes do C e un símbolo do dólar antes do 4. Un dólar antes do C e un dólar antes do 369. E o mesmo no outro rango. Dólar C, dólar 4, dólar C, dólar 369. Vale, con isto así, coa fórmula ben escrita, doulle o botón Enter. E apareceme o resultado da fórmula, que neste caso é un 0. Por que aparece un 0? Porque hai 0 días. Neste rango hai 0 días, non hai ningún día que a temperatura media fora estuvera entre 0 e 1. Vale, todos os días en redondela a temperatura media superou o 0, de acordo? Superou o 1, vale. Entón, fixemos tamén unha cousa, aquí na miña cela pongo un 0, se eu me sitúo sobre a cela pongo un 0, pero lá arriba na xanela non me pongo 0, senón a fórmula. Vale, pois eu agora o que fago é situarme na esquina inferior dereita ata que o cursor se convirta nunha cruz e premer e arrastrar cara abaixo. E desa maneira vai a reproducírseme a fórmula en cada unha das celas e en cada unha delas, por exemplo, voulle dar un 8, por exemplo esta, fixadevos que a fórmula vai cambiando, o rango de datos sempre é o mesmo, pero agora está mirando se neste rango de datos os números son maiores que 3 e menores que 4. Sempre maiores que o que pon na cela que está á esquerda e menores que o que pon na cela que está na columna H. Ben, pois aquí xa teño recontados os días. Podo avanzar xa na miña táboa de frecuencias. O primeiro que fago aí abaixo é sumar, como facemos en clase, sumar todos os datos que teño, a ver se me dá 366. Entón poño igual suma, abro paréntese e selecciono todos os datos que teño arriba. Pecho paréntese, doulle a enter e dame efectivamente 365. Pois xa estamos vos. Vale, por que me dá 365? Isto pode pasar a vos tamén. Porque houbo algún día con unha temperatura superior ao rango que eu en principio escribín. Non houbo días, fixadevos, 0 días entre 0 e 1, 0 días entre 1 e 2, 0 días entre 2 e 3, pero sí que houbo algún día, posiblemente, con unha temperatura superior a 28 graus. E non o tiven en conta, quedeime corto, vale, a hora de escribir isto. Tiña que continuar isto un pouquiño máis, vale? Isto a vos vai vos pasar tamén, de acordo? Isto tamén o teño que continuar un pouquiño máis. Vale, e teño que coller rangos abondos, fixadevos, se estendo por aquí, aí teño o día que me faltaba. Así que agora sí, sempre por favor collédeme que haxa ceros antes dos primeiros rangos nos que hai datos e que haxa ceros tamén despois. Poñede isto longo demais, mesmo con temperaturas negativas, se é necesario, porque en algún lugar da montaña as temperaturas son negativas. Vale, agora sí, se poño igual a suma, agora sí que vou ter os 366 días,
de acordo? E este é o total de datos que teño. Entón agora vamos ir continuar pois como fago normalmente en clase coas tábuas de frecuencia. O que ven agora é h sub i, que se vos acordades era dividir este número entre 366. Xa o escribo directamente igual ao número que está á esquerda, dividido entre 366. Dou a enter, por suposto 0 entre calquer cousa da 0, pero se estendo os datos, pois danme os diferentes valores. Con un montón de decimais, perfecto, aí están. Con un montón de decimais, eu sei non ler en porcentaxe, o que sexa, vale? Ahora ven a H mayúscula. A H mayúscula sui, se vos acordades, será a suma, así que eu poño igual a suma. E que é a suma? Desde a que está aquí á esquerda, 2 puntos, ata a primeira. A primeira é a K7, neste caso, efectivamente, coincide a que está aí á esquerda coa primeira, pero en xeral non vai coincidir. Debo de poñer o dólar para afirmar que sempre quero entre a que está á esquerda e a K7, así que escribirei dólar K, dólar 7. Dólar K, mayúscula, dólar 7. Vale, que lle estou dicindo aquí? Que me sume desde o que ten á esquerda ata a K7. Doulle a enter. Por suposto a suma da 0, pero se eu agora estendo, pois vai ir sumando desde a que está á esquerda hasta a K7, desde a que está á esquerda hasta K7, e vai sumándome todo. Se vos fixabeis ao final a suma de todos os datos das frecuencias relativas dá 1, como ten que dar, así que non vou mal, vou ben, de acordo? Mirade que isto está, vou doulle aquí a este menos para reducir un pouquiño isto e que me vayan collendo os datos que teño que escribir agora. Vale, frecuencia absoluta, frecuencia relativa, frecuencia acumulada. Agora, son capaz de calcular a media. Como calculábamos a media? Acordadevos, por favor, os datos da columna x sub i multiplicados pola hi, máis a seguinte x sub i pola hi, etc. Entón, para iso vai me vir moi ben crear unha columna x sub i multiplicado por hi. O multiplicar escríbese co asterisco, vale? O que está aquí encima do máis. X sub i por hi. Vale. Entón, simplemente vou dicir aquí igual o que está na x sub i por o que está na hi. O por, insisto, mayúsculas máis, é un asterisco. Por o que está na h minúscula sub i. Vale, moi ben. Novamente 0 por algo dá 0, pero se estendo a fórmula, pois estes valores van a ser diferentes. E agora, que era a media? X barra, a media, pois non é máis que a suma de x sub i por hi, máis x sub i por hi, máis x sub i por hi, por lo tanto a suma desta columna. Así que eu escribo igual a suma e selecciono todos os datos que teño arriba, dou a enter e sáleme a que sería a temperatura media en redondela no ano 2024. Aí a temos 15,4071 graus centígrados, de acordo? Xa teño o meu primeiro dato que me vai interesar, que sería a media, vou escribir aí á dereita, media, o que pasa é que, espera, porque para a variancia vou facer isto ainda un poquinho máis pequeno. Vale, vou poñer aquí a media, igual media, igual non, poño media, escribo o dato, para iso poño igual, símbolo igual, e fago un clic nesta cela, dou a enter e sáleme o mesmo número, fixadesvos. Vale, e voulle poñer na cela da dereita as unidades, que serían graus centígrados, de acordo? Moi ben, pois xa teño a media 15,4 graus centígrados en redondela durante o ano 2024. Ben, agora que teño a media, podo calcular a desviación respecto da media, o que sería a varianza e a desviación típica. Para iso, teño que construir unha nova columna que sería, abro paréntesis, sería x sub i menos a media, pecho paréntesis, elevado usamos o acerto circunflexo, de acordo? Acerto circunflexo elevado a 2. Pois teño que escribir nesta celda igual, abro paréntesis, e sería o valor de x sub i, premo nel, menos o valor da media, premo nel, pecho paréntese e digolle elevado ao cuadrado acerto circunflexo 2. E doulle a enter. Esa é a fórmula. Problema desta fórmula, voume situar sobre ela. Fixadevos que a fórmula teño aquí escrita igual a i7 menos q11 elevado ao cuadrado. i7 quero que vaya cambiando cando estenda a fórmula, pero q11 quero que sempre sexa q11, por lo tanto teño que poñerlle o dólar. Dólar q, dólar 11, doulle a enter e aí teño a fórmula correctamente escrita, perfectamente preparada para poder estendela.
Vale, estas son todas as desviacións de cada dato respecto da media. E agora, o que teño que facer é as desviacións respecto da media multiplicalo por x sub i. Vale, sería isto multiplicalo por x sub i. Poñería, perdón, multiplicalo por hi. O sea, sería hi por iso, de acordo? E simplemente pues o escribo para ir calculando igual a o valor de hi multiplicado por esas desviacións respecto da media. Evidentemente 0 por algo dá 0, pero cando estendo todo o longo, pois hai podo calcular a media das desviacións respecto da media, que sería a suma destes valores. Igual suma destes valores. Pecho paréntese, e aí teño a varianza. A varianza é as desviacións polo hi máis outra desviación polo hi máis outra desviación polo hi, tal como teño aquí calculado. Por lo tanto, xa teño a varianza. A varianza sería este valor de aquí. Escribo igual e premo aquí. Acordadesvos que a varianza non ten como unidades grados centígrados, senón grados centígrados ao cuadrado. Vale, unha unidade un pouco rara. Vale, despois podo calcular a desviación típica, que é a raíz cadrada da varianza. Desviación típica. Vale, para calcular a desviación típica, o único que hai que facer é a raíz cadrada. Para iso tamén uso unha fórmula. Igual raíz, con acento no i, por favor, raíz c de cadrada. E entre paréntese o valor que está arriba. Pecho paréntese, dou ya enter, e sáleme a raíz cadrada do valor que está arriba. Ese serían grados centígrados. E índicame o concentrados, que están todos os datos ao redor da media, como sabedes, a desviación típica. Así que xa calculei media, varianza e desviación típica. Que me quedan? Algúnas outras medidas de centralización, algúnas medidas de posición e algúnas medidas de dispersión. Vale, outras medidas de centralización, a mediana e a moda. E outras medidas de posición, pois vou escribir tamén os cuartís. Entón, bueno, primeiro vou poñer aquí moda e vamos ver cal é a moda. A moda, xa sabedes, é o valor máis frecuente. Mirade, 13, 16, 22, 31, ha de ser este, 31. E este outro 31, daquela é bimodal, hai dúas modas. 13,5 graus e 16,5 graus. 13,5 e 16,5 graus. Hai dúas modas. É bimodal, dúas modas. Estas cosas poden pasar. Pode haber que haxa dous intervalos que teñen o mesmo número de días que se acadaron. Vale, 31 e 31. Vedelos aquí. Vale. Ben, que máis? Moda. Vamos á mediana. Mediana. Vale, a mediana, acordadevos que donde o h mayúsculo sub i supera o 0,5, é moi fácil de ver, este valor. 15,5 grados centígrados. 15,5 grados centígrados. Moda, mediana. Ahora, imos cos cuartís, que sub 1 e que sub 3. O primeiro cuartil é donde a h mayúscula supera o 0,25. A ver, por aquí. Aquí está. 11,5 grados centígrados. 11,5 grados centígrados. E que sub 3 é onde se supera o 0,75, que será xusto aquí, mirade, 18,5 grados centígrados. Moi ben, é que me queda o rango, non? O rango sería a distancia que hai entre a maior temperatura, que se deu en Redondela no ano 24, e a menor temperatura. En concreto, iríamos de 3, que é o extremo esquerdo do intervalo máis pequeno que ten datos, ata o 29, que é o extremo dereito do maior intervalo que ten datos. Así que sería 29 menos 3. Podo escribilo como unha fórmula ou poñer directamente 26. Igual a, sería 29 menos 3. Vale, xa aparece aí o 26. 26 grados centígrados. Vale, moi ben, pois xa teño todos os datos, a media, a varianza, a desviación típica,
teño todas as medidas, todos os parámetros que traballamos na clase. Estou preparado para facer o gráfico, que tamén tedes que facer. En concreto, como é unha variable estadística cuantitativa continua, o gráfico é un histograma, como sabedes. Para iso premo aquí neste icono onde aparece inserir gráfica. Bueno, non, primeiro selecciono que datos quero para a gráfica. Vou coller só datos que teñan intervalos onde haxa datos, por lo tanto comezaría no 3,5 e ata o 28,5, de acordo? Selecciono iso e despois premolle a inserir gráfica. E dentro das gráficas que me propón, a min a que quero é a de columnas. Por lo tanto, aí a teño e dígolle a seguinte. Fixadevos, quero decirlle que a primeira columna que seleccionei é o IXX, por lo tanto, a primeira columna é unha etiqueta. Premedes niso e damos ya seguinte. Eu penso que todo isto que aparece agora o podemos aceptar. Damos ya seguinte. Título, bueno, pues podemos poñer temperaturas medias en Redondela en 2024. Que vos parece? Xa vedes que no gráfico que se me está facendo detrás xa aparece tamén ese título. E penso que prácticamente está bueno. Podemos poñer que o IXX son graus centígrados, que o IXY son días, o número de días que se acada esa temperatura. E con todo isto, pois damos a rematar. Aínda teño que facer varias cousas con esta gráfica para que quede axeitado, pero prácticamente xa está. Bueno, a primeira, quitalo do medio. O programa chantoume aí no medio da táboa de frecuencias. Fago un clic fora e agora fago un clic sobre el e podo arrastralo para onde eu queira. Bueno, colocar aquí debaixo. E vou no alongar un pouco neste sentido, deformando para que se vexan mellor os días. Vale. Esta lenda que pon columna iota, sóbrame, fago un clic sobre ela, bueno, un doble clic sobre a táboa e despois un clic sobre ela e doulle a borrar, suprimir. Desapareceu. Xa está bastante xeitoso. O único que me falta e aparte está xeitoso, e aparte, se vos fixades ben, se ve que é bimodal, que hai dous intervalos de temperatura, que hai o mesmo número de días, 31 días que se acadan, non? Só me queda unha cousa, que é que isto, como ben sabedes, é un diagrama de barras, non é un histograma, e a miña variable estatística é cuantitativa continua e, por lo tanto, ten que ser un histograma. Necesito que as barras sexan anchas, porque non é que todos estes 31 días haxa 35 graus, sino que hai un intervalo de valores entre 13 e 14 graus, non 13,5 todos os días. Para iso necesito que estas barras sexan anchas. Fago un clic sobre unha barra calquera, doulle o botón dereito, formato serie de datos, e simplemente neste menú opcións, onde aparece un 100, poño un 0. Non sei que me pasou, volvo a facelo, vale? Formato serie de datos, e aquí onde aparece un 100, poño un 0. Doulle a aceptar, e xa teño o meu histograma. Xa está todo listo e isto é o que quero que fagades. Por favor, debedes de guardalo. Guardalo co formato ODS. Decides de ficheiro guardar como e o guardades co guardar como e guardades isto co formato ODS. Bueno, chamadeslle, cambiabeslle o nome que vos propón e propoñedeslle o nome que serían temperaturas en Redondela en 2024, vos en vez de Redondela poñedes o lugar que vos tocou, e atención, porque aquí di se o gardas como CSV, porque ele o abriu como CSV, non, eu quero guardar como ODS, isto é moi importante, por favor, guardadesme co formato ODS, que é o formato editable do LibreOffice Calc, por lo tanto, guardades co formato ODS como unha folla de cálculo, guardádelo donde que irades, a min aquí vai guardar por defecto en Downloads, vos guardádelo donde que irades no vosso ordenador Edisgal e despois, unha vez que teñades guardado, cargádelo no noso curso de Edisgal nesta tarefa na que está tamén este vídeo, nesta tarefa para que eu poida avaliálo, de acordo? Guardaríadelo así e despois na tarefa inserídelo e mandadesme esta tarefa. Por favor, facedes xa ese traballo. Grazas, un saúdiño.